como consultar a plataforma e-libro de libro electrónico. O primeiro que temos que facer é ir á web da páxina do Servizo de Biblioteca. Premer en acceso desde fora. Aquí, en autentificándose, teremos que poñer o noso usuario e contrasinal da UDC. Ben, despois disto temos que ir a recursos de información e libro electrónico e dentro desta listaxe buscar a plataforma e-libro. Accedemos a e-libro. Aquí xa nos identifica como Universidade da Coruña e poderemos facer xa buscas de libros. Se ademais de consultar libros en liña queremos facer apuntamentos, subliñar libros, crear algún tipo de comentario sobre algún capítulo, o que temos que facer é, dentro da propia plataforma, rexistrarnos. Poñemos o correo electrónico da UDC, o noso nome, apelido e contrasinal, e creamos a conta. Así, deste xeito, poderemos guardar libros na estantería e guardar os subliñados e comentarios que fixemos para o libro.